Visitamos a Costa do Vicedo, o municipio máis occidental da Mariña lucense. Situado no límite entre a provincia de Lugo e a Coruña, esta pequena localidade da costa lucense conta con maravillosas praias paradisíacas para perderse entre os seus formosos enclaves naturais cheos de segredos e historia. Estamos ante a praia de Caolín, tamén coñecida como Caribe Galego. Este pequeno areal de area extremadamente branca e fina debe o seu nome a unha antiga fábrica de porcelana. O vello edificio onde se lavaba o caolín aínda se pode ver en pé sobre a ladeira do areal. Bordeando a costa, nunha fermosa zona de acantilados, esta espectacular praia de San Román ou praia de Area Grande consérvase no seu estado natural e conta cun paseo marítimo de varios kilómetros para desfrutar a pé desta maravilla natural. Na parte oriental do areal destaca a cruz en lembranza dun naufraxio e desde alí pódese observar unha fantástica panorámica. Ao outro lado, no alto dun acantilado, está o xacemento de Os Moutillós, do que existen vestixios que o relacionan cun asentamento normando. Aquí ten lugar, no mes de xullo, a festa da romaxe vikinga, onde se recrea un dos episodios da invasión normanda. A praia de Abrela é outro dos areais a destacar nesta costa. Ten unhas estupendas condicións para a práctica de deportes náuticos, unha brisa constante e mar en calma. Moi preto da praia hai un bosque onde desfrutar de zonas de picnic e de descanso.